A Sala do Civil e do Penal do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia vén de rexeitar o recurso de apelación interposto polo extesoureiro do Concello de Lousame, que fora condenado pola Audiencia Provincial a 2 anos e 9 meses de prisión e a inhabilitación absoluta durante 8 anos, por cometer un delito de malversación de fondos públicos. Ademais, de acordo co veredicto do Tribunal do Xurado, a Audiencia impúxolle o aboamento dunha indemnización de máis de 154.000 euros. Os outros dous acusados, a súa muller e o que fora administrador dunha empresa a que o sentenciado desviou fondos, foron absoltos dos delitos de malversación de fondos públicos que lles imputaban. A sentenza de primeira instancia considera acreditado que o condenado, entre os anos 2010 e 2012, aproveitou o acceso que tiña ás contas bancarias da administración local para desviar cartos en numerosas ocasións, empregando diferentes técnicas. Desta forma conseguiu apoderarse de máis de 290.000 euros. De nada lle serviu ao imputado a solicitude no seu recurso ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia de que se tivese en conta a súa colaboración para o esclarecemento completo dos feitos, xa que o alto tribunal rexeitou as súas alegacións.